moi boas tardes, noite xa a todos. Como dicía, esta iniciativa, conto vos así brevemente como xordiu. Isto naceu tomando un café nunha terraza, neste caso, pois, con Ana, a concella de Xuventude, e con Rosa, de casualidade, como son moitas destas cousas, dibuixando unha servilleta. Aí naceu, pois, a idea de motivar, de incentivar un pouco, implicar a hostelería e facer un proxecto un pouco socio-colectivo, no? Que participase non só a hostelería da barra para dentro, sino que implicar tamén a todos vos, todos que participastes nesta historia. No? E este un pouco, pois, o resultado, a verdad que nos superou, porque son 400 e pico dibuixos. A idea é simplemente expoñer, bueno, os casi os 440 dibuixos tan as mesas, houve un xurado que seleccionou como 50, vostedes aí marcadiños moi bonitos, e eu quería que se achegase aquí Antonio Cortés, é director de marketing de Gadisa, e tamén tomando un café, pois interesou moitísimo este proxecto, e a verdad somos privilexiados de hoxe tamén con nós. Ese aplauso que ven aí de camiño. E con él queríamos facer desde a organización un pouco un homenaxe e un agradecemento a un artista local xa acollido, cando ainda está afincado en Carril, le tirai moito en Carril, pois quixéramos que agradecer a Nacho Salorio, porque tuvo detalle deixarnos unha ou dúas súas obras e servilletas para poder facer este espléndido que vedes aquí, pano, que bueno, pois é de agradecer porque é un dos premiados e dos colaboradores le darán unha artista destas para a súa casa, e eu quixera que Nacho fose o primeiro xa en ver pois unha réplica, que nada máis que 22, desta artistada. Un aplauso para Nacho. Está bien, pero non tenes por todo. E deberíamos agradecer pois os 12 espazos hosteleros que participaron neste proxecto, pero tamén agradecer os 15 buzóns que estuveron por aí. Entón a min gustaríame que neste caso pois as dúas concelleiras responsables que puxeron seu empeño en sacar este proxecto adiante subisen, que Rosa Agüín e Ana Lourenzo, concelleira de Xuventude e concelleira de Promoción Económica, Turismo, pues lle fixeron un poquinho entrega un destos panos a título xente, porque non llevamos a dar a 12, pero gustábame que vin a Sandra por aí, que se achegase. Sandra, non te poñas colorada, muller, mente. A Sandra, ven aí. E ten a Jesús de Atelier, andas por aí, verdad? Vente para aquí logo tamén. Dai un aplauso tamén do Atelier, que tamén por aquí. Feito que hai un voto de público. Dos 50 seleccionados que vedes aí, dos 400 e pico, foi totalmente libre para poder votar cada un de vos a través da web do Concello Vila García, pois un pouco o dibuixo que quixestes. E creo recordar que con 115 votos, pois temos aí a obra premiada, e quixera que subira ao estrado pois a excelentísima, non sei excelentísima, a delegada de Industria e Turismo, Monse Prato, que tamén nos acompaña hoxe aquí. O premio, pois tú tens ese vitiño de pan, ou de pano, que curiosa. E máis vas a ter unha cea en Vila Xoán. E xa para rematarnos, deberíamos estar aquí no xurado aquí. Tiro, eu gustaríame de que subises, porque viches todo o proceso. Bueno, e temos a Susana, que é a presidenta, vente para arriba. Vai algún membro do xurado máis, e xa a Susana que nos conte un pouco como foi. Bueno, para as vindeiras edicións, diría de facer algunha categoría máis, porque o maior problema para nós foi elexir un nada máis de un montón de traballos que, claro, que había moitos boísimos, pero que uns poderían ser dentro de cómico, outros eran infantís, ou supoñíamos que eran infantís, e había que elexir solo... Claro, que xa era a nosa dúbida, porque decíamos, bueno, pues podemos
facer unha selección, pero claro, é que como da maneira que estaba que estaban feitas as bases, tiña que ser así, claro. As bases estaban pensadas seguramente para unha menor participación. O asunto desbordouse e foi un pouco a recomendación que fixemos. E, bueno, eu faría outra, que a partir de agora, calquera actividade que se faga nos bares. Eu quixera que, xa que temos a presencia na nosa alcaldesa, pois que casi fixese a entrega de o grande premio, o grande premio do xurado. Bueno, entón, nos temos aí un premio, e lo pasa aí, vamos, vale. Fai de mestro aí, o gañador, aí, un aplauso a Ciro que me levanta, aí está, e o que tem, temos o gañador do xurado.